O 100% dos vicesecretarios, así como o presidente, o vicepresidente, o secretario xeral, son máis xóvenes co líder do Partido Socialista e só un dos 18 dirixentes con máis peso na executiva do Partido Popular de Galicia é de maior edade que os dous representantes, que os dous líderes das outras dúas forzas políticas galegas, que do PSOE e do Bloque Nacionalista Galego. Apostamos, polo tanto, por unha nova xeración de políticos, capaces, preparados, con unha idea clara, precisamente a das ideas. Esta nova xeración de políticos é a que ten que manter o nexo de unión entre o partido e a sociedade, e a nova sociedade que vai cambiando cada día. A nova xeración de políticos do Partido Popular responde a ese eslogan por todos conocido de xóvenes, aínda que sobradamente preparados, que foi famosa tempo atrás, si todos recordades. Así, por exemplo, a media de edad dos primeiros 8 dirixentes do partido está nos 45 anos, a media de idade dos primeiros 18 líderes do partido está nos 47 anos, o propio presidente do Partido Popular de Galicia, que supera en tempo de experiencia sobradamente os seus rivales políticos, en embargante, é 10 anos máis xoven que os candidatos do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Cando un partido encontra un candidato que aúna xuventude, preparación, experiencia e vitalismo, entendemos que debe estar satisfeito. E por iso, no Partido Popular de Galicia, neste momento estamos satisfeitos, estamos encantados co noso líder, estamos encantados con esta nova xeración de política que vai a estar dirixida, que vai a estar encabezada por Alberto Núñez Feijóo. Desde logo non é unha noticia favorable, a sociedade galega non entende tampouco que sea unha noticia favorable que o gran triunfador da Asamblea do Bloque fose precisamente o sector máis radical. Que sea a UPG, desde logo, preocúpame como dirixente de un partido, preocúpame tamén como galego. Podemos ver no último proceso electoral que a sociedade galega non quere radicalismos, que a sociedade galega rexeitou os radicalismos, que a sociedade galega votou en contra daqueles que queren impoñer as súas ideas. Os socialistas están gobernando co Bloque Nacionalista Galego en moitos concellos de Galicia, entre outros, e fundamentalmente, nas 7 cidades galegas. Creo que, chegado este momento, deberían explicar si que a radicalización que se produce da nova executiva do Bloque Nacionalista Galego siguen estando cómodos con estes compañeiros de viaxe que eles mesmo elexiron. Si queren seguir apoiándose nos nacionalistas a pesar de que están viaxando, parece que irremediablemente, hacia posturas moito máis extremistas.